Falamos de cine ou de series de televisión. Quilos há, non lo vai contar o noso experto Fernando Sampedro. Hoxe é martes en Radio Culleredo abrimos as nosas crónicas cínicas. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bo día. Me encantou eso de quilos há. Sí, moitos escoitarán eso que quere dicir, non? Era o que se dicía antes, porque non sei se viña de alguna canción popular italiana, quen sabe, non? Quilos há, como dirían en Italia. Sí. Bueno, pues eso. Pues me quedou así, é que un vai maior, moito. No, pero que se note que somos poliglotas destes. Sí, polígonos, somos polígonos, sí. Somos polígonos, poliglotas, polígonos perfectos. Psicómanos. Bueno, é moito psicómano, non, algo sí, pero pouco. Policías. Bueno, deixamos de facer o cuñado, veña. Eso. Bueno, cuñado, que películas cuñadís ou series cuñadís viches esta semana? Bueno, déxate de bromas que alguna que outra un pouco cuñadil igual sí que hai. Bueno, sorpréndeme. No, a ver, pois xa non sei que decirche, porque hai un par de series, hai tamén un par de películas, pero, a ver, ninguna delas me encheu o ollo totalmente. Son... tampouco quero ser eu cenizo ni negativo, pero é que o panorama non mo está poñendo moi fácil, Bueno, ou polo menos as miñas eleccións. Non sei se non estou atinando desta volta. Pero non sei se con cos anos o mellor ou con viu tantas cosas, eu non sei, pero moitas series, moitas películas ven na miña vida e ao mellor acostumbrado polos propios gustos de un. E hoxe o tipo de producións que se fan non son como as que se facían antes, son de outro tipo, bueno, porque o gusto cambia, e o mellor, a min polo menos non hai moitas cosas que realmente me gusten, No, a ver, eu en xeral, sí, o que pasa que, bueno, a ver, eu atribuyo, é certo que dis, que non o nivel é diferente. O gusto, simplemente que o meu xa está pasado de moda, entón eu que sei. No, que o temos, sí, nos volvemos máis exixentes, en certo modo, máis selectivos, sí, hai moita máis oferta que había antes, porque claro, antes ibas ao videoclub, por exemplo, tiñas que ceñirte a ver o que había nos videoclubs cercanos á tua casa, o que os estreos do cine, as películas que botaban na primeira ou na segunda cadea, non había máis. Sí, señor. Sí, señor. E dende os anos 90 a galega e as privadas, pero tampouco moitas. Sí, bueno, tampouco moito, está claro. As privadas, bueno, sí, o primeiro que vin nas privadas, porque, se recordas, non se pillaban en todas as casas, había que axustar as antenas e tal. O primeiro que vin é porque gravaba un amigo en vídeo e máis pasaba foi Twin Peaks. Ah, sí. Se non lembro mal, pode ser en Telecinco. Sí, creo que era Telecinco. Sí. Eu ainda, foi un ano despois, ou así, de que empezaran as privadas, creo que no 91. Sí, correcto. E na miña casa, pois, aínda non se axustara a antena no edificio, tal. Bueno, pois, un amigo que a tiña, digo, faime o favor, grava máis en vídeo, eu vou vendo Twin Peaks, da que tanto se falaba. Sí. Resultou ser unha obra mestra de serie, non? Sí, señor. Unha obra mestra, a ver quen a entende a día de hoxe aínda, haberá moita xente que aínda non a entendeu, pero bueno, que si coa que disfrutamos, pois, bueno, e aí está, non? Pero moitos pensarán, Fernando, que din estos das antenas? Como que coller a tele coa antena? Pois sí, coa antena de fora e coa antena de dentro. Claro, que tiña o televisor pequeno, o segundo televisor na casa, coas antenas pequeniñas que viñan os televisores. Sí, de cornos. Sí, que había que orientalas a veces para ver si pillaba a señal un pouquiño millor. Que te decían en casa, pon os cornos aí, e tú decías, que me está dicindo? Sí, bueno, en casa da miña abuela, na aldea, eso hasta os 80 era o pan noso de cada día, Sí, non. Aquí na cidade, bueno, era un pouquiño máis avanzado. Eso, da antena, que estamos falando. Sí, pero tiñas que chamar un antenista, que o home tiña que subir ali ao tellao, sin arneses ni nada, a pelo, que non sei como non houve máis desgracias das que houve. No, algunha houve. No, sí, claro. Eu lembro algunha, desgraciadamente, sí, pero bueno. E bueno, pois o técnico tiña que axustar ali a antena, poñerlle un cascarriño, bueno, o que fora, para que os veciños poidéramos ver a televisión Fernando, nas nosas casas. Hoxe tamén, porque a TDT, Hoxe tamén, a TDT se recibe por antena.
principalmente. O que pasa é que moita xente ten tele de pago e esas teles de pago xa teñen todos os canais, claro. Pero da igual, antes, mira, antes tiña que vir o antenista, ahora ten que vir o da fibra, o da operadora de turno para instalarte na tua casa e no edificio en xeral tamén o router bueno, non sei exactamente como vai, pero de vez en cando veñen a actualizar, a non sei que, a poñer outro couso novo aquí no meu edificio, no Temple onde vivo, aínda viñeron antes de acabar o ano pasado a actualizar non sei que. Home, que se non van, dice, está aí Fernando San Pedro, como non vayamos e poñamos actualizado, sale pola radio e nos pon verdes. Claro. Dice, desatamos as iras do comentarista das crónicas cínicas. Sí. Hai que ter contento a prensa, non? Efectivamente. Vamos ao lío, vamos a deixarnos de nostalxias de batallitas de los abuelos e vamos a ver se recomendamos ou non algo. Bueno, sí, o algo poderemos rascar, e senón polo menos que quede constancia de que igual aquí na camino me acabaran de gustar del todo estas propostas de hoxe, pois hai a quen lle poden facilitar un pouco a labor, non? Lle gustan. Vou empezar cunha película, a única película da que falamos hoxe, logo un par de series, se nos dá tempo, veña. A película, unha película pola que eu tiña certa curiosidade, sobre todo polo seu reparto, tamén un pouco pola súa historia, non? Estou falando de La novia, moi ben publicitada, unha nova versión, non se lle pode chamar remake, de La novia de Frankenstein. Se fai pouco, o ano pasado, nos chegou esta revisión de Frankenstein a cabo de Guillermo del Toro, que resultou absolutamente magistral, toda unha sorpresa, por suposto que sí, pois agora, noutras mans, evidentemente, as de Maggie Gyllenhaal como directora, atención, non como actriz, que é máis coñecida, é a súa, creo que é a súa segunda película, como segunda ou terceira, como directora, nos trae esta nova versión de, nos encontramos o monstruo de Frankenstein, que quere, se sinte solo, estas cousas, o de sempre. Entón, pois que se lle crea unha muller para que poida ter compañía. Un reparto encabezado por dous primeiros espadas, non? Como son Christian Bale, no papel do monstruo, excelente, como sempre, Christian Bale, e a oscarizada, recén oscarizada, Jessie Buckley, a protagonista de Hamlet, que, aquí tamén está estupenda, está excelente, ademais. A ver, o mellor que ten a película é no aspecto visual. Todo moi desfasado. Xa o propio look que lucen tanto Buckley como Christian Bale, é diferente, é llamativo, incluso resulta espectacular, non? Sabe ser grotesco e fascinante á vez, non? E iso é o mellor da película. A historia, evidentemente, nin sorprende, che dá o que espera. Non é unha película que a nivel de guión se vaya impresionar. Tampouco, aínda que xa digo, que o mellor é a nivel visual, tampouco é que sexa o nunca visto. Sí, eso resulta fascinante por momentos moi puntuais, eles dous, sobre todo Buckley, pois un pouquiño pasados de rosca. Ademais, eu me pregunto por que, supoño que será debido a certas quemaduras. Si vos fixades no póster promocional ou vedes algún fotograma da película, pois Jessie Buckley ten como, digamos, corrido o maquillaxe pois na boca, así se lle ve negro, un pouco polo resto da cara, como se foran queimaduras, non? Mas me parece maquillaxe corrido. É un efecto que lle quixeron dar os diseñadores, a verdade é que lle queda moi ben, ou para acentuar a súa faceta de criatura, que a verdade monstruosa ten pouco. E, pois, unha película que tamén intenta ser romántica, sin chegar a emocionar, evidentemente. Se deixa ver? Sí, por suposto. Pero máis aló do envoltorio, que é o visual, non hai moito que rascar, salvo que sexades, pois, fans de Bale ou de Buckley, non?
Polo demais, pois hombre, coleccionistas de Frankenstein, de películas de Frankenstein, bueno, pois hai que vela. Sí, se pode ver. Non é que haxa que vela, non hai que vela, pero sí se pode ver. É unha película correcta, unha película digna, pero que non vai ter a maior trascendencia que poñer unha muesca na carreira, sobre todo de Jessie Buckley, non? Que é unha actriz en alza, unha actriz a última ganadora do Oscar, e bueno, pois quedaremos en espera do seu seguinte proxecto. Bueno, pois é unha película, por certo, que está a causar expectativa, non? Tampouco excesiva, pero sí que causará certa expectativa, ademais, tendo en conta tamén a directora Maggie Gyllenhaal, que sin ser, bueno, pois un debut, digamos, abrumador, pois a verdade xa está a ter un poquinho en conta, se mira con un poquinho con lupa o que fai. Non é o seu debut como directora, me parece. Non, leva dúas máis, me parece unha serie de televisión e outra película, Filla Oscura ou algo así, me parece que se chama así. Sí. Pero bueno, quero decir, se lle está mirar un poquinho con certa expectativa, non? Sí, a ver, non é unha directora que digas, polo menos nesta película, que non é unha película con personalidade propia. Non é como Frankenstein de Guillermo del Toro, por exemplo. Non é unha autora por ahora. Non, de momento non. Simplemente, pois, non sei se foi contratada ou é un proxecto persoal dela que o sacou adiante porque lle gustaba a historia, non o sei. Pero vamos, non é unha película que distinga precisamente pola súa personalidade a hora da posta en escena. Da posta en escena, sí, pero eso yo atribuyo máis ben ao diseñador, o responsable da dirección artística, do maquillaxe, bueno, a hora da dirección puramente cinematográfica, a nivel de dirección, pois non ten, vamos, que me dis que dirixe calquer descoñecido, calquer director, bueno, medianamente coñecido, que non teña esa vitola de autor, cola perfectamente, non, vamos, podría haberla, seguro que se a fixera del Toro, pois tamén tería outro look. Seguro que aínda sería máis desfasada, pero tamén estou convencido de que cando Guillermo del Toro cree nunha historia, aleva as últimas consecuencias. Eso é o que me gusta del. Lo que pasa é que del Toro xa é autor dende sempre, se xa contra esa vitola. Gyllenhaal creo que está empezando agora. Ela sostén que o proxecto de A Noiva veu nunha anécdota nun local, nunha xuntanza, nun evento, viu un home cun tatuaxe da noiva de Frankenstein e lle veu a cabeza eso. E dixo realmente vira ao filme original e aí está o tema, en varias entrevistas dixo eso, proxecto personal, vale, que teño capacidade como director ou directora a darlle ese toque personal, mellor, pois non é tan fácil, eu non sería capaz, ela polo menos se atreveu. Sí, home, sí, coñece ben o mundillo, xa digo, é unha película digna, correcta, de factura e de estética, pois correcta, non? Que luce francamente ben, pero que non deixa poso. máis ou menos entretida, pois, bueno, lle sobran unhas cousas, lle faltan outras, un aprobado, lle podemos dar un aprobado, pero bueno, a ver, non resiste a comparación coa original de James Whale, protagonizada por Elsa Lanchester, muller de esposa de Charles Lawton. Sí, señor. Esa é unha obra mestra, incluso me atrevo a decir superior ao Frankenstein de Karloff, tamén de James Whale, do mismo director. Non é o primeiro que o di, Non eres o primeiro que o di. A ver, máis ou menos están ao mismo nivel, non? Pero si eso, casi che podo decir, esa si chegou a sorprender, non a vi no seu momento, na súa estrea, pero sí cando a vi por primeira vez, ademais, bueno, toda esa colección de monstruos da Universal dos anos 30, non? O Drácula de Todd Browning, estas de Frankenstein, o Home Lobo, bueno, todas estas, además están en DVD, nun bonito pack. Sí, que un servidor afortunado poseedor, sí, señor. Non, xa somos dous, non esperaba menos, son unhas obras que deben estar en calquer colección que se precie. Para min son fundamentais, sí. Sí, totalmente de acordo. Entón, pois, bueno,
pero estamos no 2026, sí. 90 anos despois. Entón, pois mira, unha historia tan antiga, tan clásica, se lle queres chamar así, porque aquí tendemos, bueno, en todo o mundo, tendemos a chamar clásico a todo o antigo, e non por ser antigo é clásico. No, totalmente de acordo. Hai clásicos modernos, hai clásicos do ano 2025. E hai cousas antiguas que mellor que sigan aí esquecidas. Exacto. Bueno, si hai un clásico, si falamos de cine, hai un clásico de 2025, de Sinners. No, iba a decir outro, pero non quero entrar, non quero martirizarte. No, por favor. No. Remato, xa que falas de o universo Frankenstein, evitando hoxe reflexionar sobre cal é a mellor versión, ¿no? Que aí poderíamos debatir. Sí que hai aproximacións moi boas, cambiando a perspectiva. Sí, ahora que falamos da noiva, podemos ir tamén a xenial El jovencito Frankenstein, que é un auténtico... a mí me encanta. A mí me parece unha parodia boísima, con ese tono de Mel Brooks, evidentemente, un cómico moi peculiar, sí. Pero con algún sketch, vamos, inolvidable, pero tremendo. Aí discrepo un pouco, porque sendo seguidor, non a morte, pero sí sendo seguidor de Mel Brooks, ainda revisitei fai nada, sí. Fillas de Montar Calientes. Sei no. Me sigue parecendo igual de mala que no seu día, pero me reín. Es divertida, pero é maliña. Pero bueno, unha parodia dos westerns e tal. Vale, pois que con El jovencito Frankenstein, mira que o intentei 3 veces, e non me gusta, non lle pillo o cinto, pero se me resiste. A min gusta moito. E aparte... Spaceballs, la loca historia de las galaxias, sí. Esa sí me fixera gracia no seu día. Agora que se vai estrear unha secuela, pois volverei a ver. Pes a min non, a mí esa non. A mí me pareceu moi tipo aterriza como podas, pero sin la gracia de aterriza como podas. La loca historia del mundo tenía sus momentos. Pues sí, pouquiños, algún, sí. Sí. Algún sí. Pero bueno, a ver, a Mel Brooks non se lle pode negar ni moitísimo menos o pan e a sal. Hai unha que se chama Máxima Tensión, me parece que se chama, que sí, High Anxiety. Que é unha especie de homenaxe a Hitchcock e al cine de suspense. Sí. Bueno, que está moi ben. Moi olvidada, Pero está moi ben. Ahora, máxima ansiedade, creo que lle puxeron. Sí, máxima ansiedade, efectivamente, máxima ansiedade. E, bueno, me parece, bueno, un momento para revisitar a Mel Brooks, especialmente co tema das versións de Frankenstein. Me parece que ten gags para a historia, como gag de a escena, a secuencia na que un caracterizado Jim Hackman fai de cego, cando chega Frankenstein á cabaña do cego. Non vou explicar máis, por favor, que a vexan, porque non van parar de rir durante media hora, como eu cada vez que a vexo sigo me rindo. O mellor a película non é redonda, pero ten gags tremendos como esa, e me parece unha ocasión, xa que falamos das versións sobre Frankenstein, para buscar alternativas á narrativa oficial. Pero non quero protagonizar. Continúa, que senón se nos vai o tempo e eu falo moito. No, pero mira, me estaba acordando tamén de outra boa versión de La novia, de que está moi olvidada, pero a min gustara menos o día. Tería que revisitala tamén, porque a min, mira, fai 40 anos no momento da súa estrea, que foi La prometida, de Frank Rodan, con Sting de protagonista. E con Jennifer Beals, la de Flashdance. Jennifer Beals. Sí, señor. Non a vi esa. A película do ano 84, 85. Non a cheguei a ver, que tal? Bueno, eu gardo bon recordo dela, pero xa digo, tería que volver a vela. Naquel momento, bueno, Sting tan soso como sempre, porque sempre me parece un soso, pero Jennifer Beals estaba no seu momento, non? Despois do éxito de Flashdance, pois era unha das actrices do momento, que, bueno, lle pasou tamén rápido, non? Sí, desgraciadamente, sí, que lle pasou. Non perdurou moito no tempo. Como actriz, pois, bueno, xustiña. Fixo algo en televisión anos despois, me parece, non estou seguro. En televisión, sí, agora cine... lle teño perdido a pista, non sei que será dela, Eu tamén. Non sei se ni sequera si sigue en activo, igual está retirada como Bridget Fonda. Bueno, pois... era tamén unha nova versión de La novia de Frankenstein que a verdade, xa digo, tería que volver a vela, porque a vin no cine cando a estrea. E bueno,
eu gardo bon recordo. Frank Rodan non é tampouco un gran director, é un director, por exemplo, de Cuadrofenia, a película dos Who, na que tamén sale Sting, nun papel secundario. Sting, o cantante de Police, para que non o ubique de todo. Sí, sí, Gordon Summers era, non? Gordon Matthew Summers. Gordon Matthew Summers, sí, señor. Bueno, pois mira, seguro que se me está olvidando algunha. Bueno, están tamén as películas sobre Frankenstein de la Hammer, que tamén as houbo. Sobre todo a maldición de Frankenstein con Christopher Lee e Peter Cushing, claro. Sí, bueno, en xeral, todas as da Hammer, todas, da primeira a última, sexa do que sexa, son maravillosas. Está na tele, estou mirando internet, fai moita tele Jennifer Bills, Bueno, Lei e Orden e varias pero series. alguna serie de protagonista ou simplemente papeles esporádicos de invitada? Bueno, L Generation Q, que é unha serie na que fixo 28 episodios, entendo que... Non coñezo. Non, eu tampouco. Saliu en Lei e Orden en 5, 26 en un que se chama Venganza Orixes, 9 en La Cosa del Pantano... Estamos falando que agora é unha muller de 60 e pico anos. Sí, pero, bueno, por aí... Bueno, traballa en tele. Parece que ten... Bueno. Fai cosiñas menores, pero fai cosiñas... Pues cada ano ten algunha cousa, o sea, que traballa habitualmente. Bueno, eso está ben. Pues sí. E non te esquezas, quero dicirche, non sei se te das conta, pero traballou en unha peli, non digo de culto, El demonio vestido de azul. Ai, sí, home, Devil in a Blue Dress. Con Denzel Washington. Bueno. Sí, señor. Y en el libro, pues mira, non me acordaba agora mesmo. Y en el libro de Eli, In Four Rooms, por cierto. Sí. El libro... Four Rooms é unha película moi desigual. Creo que dos 4 sketches solo me gusta un. A mí non sei se me gusta algún dos 4, fíjate. Bueno, Devil with a Blue Dress recordo que a vida non tiene equitativa. Bueno, era un thriller do montón, correcto. Sí, pero hai xente que o pon como se fora unha maravilla. No. Un thriller... A min gustoume. E xa está. A outra que dixeches, calera, perdón? El libro de Eli, Four Rooms... O libro de Eli. Non me gusta nada esa película. A mí tampouco. Non me gusta nada. A mí tampouco. Non, sei que ten fans, que, bueno, unha película ademais que plantexa... Bueno, que dá que pensar, non? Pero a mí non me gusta. No, a mí tampouco moito, la verdad. No. Faiseme aburrida, que lle vou facer? No, a mí non me deixou así moito poso. Bueno, que traballou bastante, que traballa habitualmente, o sea que, bueno, eu que me alegro, polo menos. Home, sí, pois creo que todo isto de Frankenstein se nos está comendo o tempo do programa, non? Pois sí, nos queda moi pouquiño. Así unha recomendación das dúas que quedaban de series, cal recomendarías? Home, mira, así rápido, porque tampouco ten moito máis que se pode decir dela. Estreouse xa a segunda tempada de Ted. Bueno, a serie Ted, o osiño de peluche que fala, fuma, anda con mulleres. Con osas, supoño. No, con humanas. Bueno, a ver, a mí sempre me fixo gracia desde o primeiro momento as películas, con Mark Wahlberg, ademais, de coprotagonista, e agora, pois, esta segunda tempada fixo unha serie que funciona a modo de precuela, cando o personaxe de Mark Wahlberg adolescente e coñece a Ted. Bueno, pois vai xa pola segunda tempada, que é máis desfasada que a primeira, carga máis as tintas esta segunda tempada no caca culo pedo pis. A sal gorda, vamos, a sal gorda. Sí, que é o humor que tanto lles gusta aos americanos, e bueno, e os daqui tamén, carai. E os daqui tamén, sí. Exacto, é algo universal, non? E bueno, pois a verdade é moi divertida. A cantidade de referencias, moitas son para expertos na materia, para iniciados, pero bueno, si tanto de cinéfilas como musicais, como de sociedade, bueno, todos os episodios teñen unhas cuantas referencias dese estilo que a verdade a min a calquer, digamos, freak nos resultan pois do máis cachondo, do máis divertido, non? Así que totalmente intrascendente, pero para botar unhas risas en capítulos de media hora, ideal. Nestes momentos non hai nada mellor.
segunda tempada. Pois unha boa recomendación, claro que sí, para pasar un bo rato e ademais non andar pendente de engancharse. Bueno, pois unha boa recomendación. Deixámolo aquí, pechámolo aquí, a semana que ven seguimos falando de cine ou de boas series, si te parece, Fernando. Me parece estupendo. Pois falamos, gracias Fernando, unha aperta. Unha aperta.